A comarca da Limia é onde Carlos Casares pasa a infancia, onde coñece o cine ou a radio, onde xoga o fútbol e onde construe os seus propios xoguetes. É enviado a estudar ao seminario. O seu pai, liberal e escéptico, non estará de acordo coa nai, católica convencida, nesta decisión. Publica no seminario un periódico chamado El Averno, do que era director e único redactor. A infancia, desde os veráns de liberdade ou o recollemento invernal, configurarán o seu universo particular. Foi deputado no Parlamento de Galicia na primeira legislatura da democracia e participou activamente na Lei de Normalización Lingüística. Carlos Casares foi máis que un escritor, tamén ocupou o cargo de director da editorial Galaxia. Como columnista colaboraría con La Región, El País e La Voz de Galicia, obtendo unha popularidade reservada a moi poucos. Estivo en activo ata os seus últimos días. O seu legado é cedido polos seus herdeiros á Biblioteca de Galicia da Cidade da Cultura, no 2011.